O compost ten varias utilizacións e se pode aplicar en calquer tipo de planta. Se o queremos utilizar en horta, teremos que mesturar entre 3 e 4 litros de compost por metro cuadrado de terreo. No caso de que o queiramos utilizar en maceta, teremos que mesturar un 20% de compost co resto de terra e tamén o poderemos utilizar na superficie da maceta. Tamén incluso podemos chegar a facer té de compost e aplicalo regando a nosa planta para nutrila.